Ola amigos, Archaeology World desprazouse a un pequeno pobo situado a uns 20 minutos de Puebla de Sanabria. Trátase de Monbuey, un municipio que pertence á provincia de Zamora. Este lugar posee unha igrexa cunha torre moi peculiar e a súa construcción atribúese aos cabaleiros templarios. A igrexa da Nosa Señora da Asunción, ou tamén coñecida como a igrexa parroquial de Santa María, foi construída no século XIII, aínda que realmente desa época quedan poucos vestixios, como a torre, o teito artesoado ou algunhas esculturas do seu interior. Isto débese a que entre 1700 e 1723 houbo unha reforma que tapou boa parte da obra románica. A torre é de planta rectangular e foi construída en pedra arenisca provinte dunha canteira próxima, a de Valdarmeño. Existe unha lenda popular que di que durante a construción da torre usáronse bois para o traslado da pedra, dende a canteira ata a igrexa. No trasecto morreu un deles polo esforzo, así que os templarios decidiron facerlle unha homenaxe facendo unha figura da cabeza dun boi. Esta construcción, que tivo a función de atalaya militar, está dividida en 4 corpos e accédese por unha escaleira de pedra reformada recentemente e o resultado non é do agrado de moitos veciños. En 1987, durante unhas obras de rehabilitación, atopouse detrás do retablo a escultura dunha virxe levando o neno, ademais de 2 anxos alados do século XIII, posiblemente da construción da igrexa. Lamentablemente, non podemos amosarvos imaxes do interior, xa que non está permitido, pero ten pezas magníficas. Ademais da virxe, podemos ver o fabuloso teito orixinal, de estilo románico, ou unha enorme pía de auga bendita de concha natural. Esta igrexa foi declarada Monumento Nacional en 1931. Na actualidade está aberta ao público, sendo a entrada gratuita. Cando fomos, recibiunos unha guía turística que nos acompañou durante a visita interior, mentres nos falaba da historia do lugar. A parte negativa atopámola ao falar cos veciños, que nos dixeron os problemas que ten a edificación coa cuberta, a cal necesitaría unha reparación para evitar a entrada de auga, algo habitual, e que non poida danar esta pequena, curiosa e encantadora igrexa. Despedímonos dende Monbuey. Ata o próximo vídeo de Archaeology World.